Presidenta, a verdade, señora conselleira e señora Rodríguez, é que xenera frustración estar aquí hoxe, sinceramente. Decir, vostedes pervirten o escaso parlamentarismo que temos no conxunto do país. É unha vergoña que veñamos aquí, da igual o que presentemos aquí, da igual que traballemos a rede, da igual o que falamos, que vostedes, desde que empezou o debate orzamentario, o día 21 de outubro, xa tiñan claro que non iban a molestarse nin siquiera en estudar as nosas propostas. Daba igual, como se foran as mellores propostas do planeta. Mesmo se poñemos algo que vostedes defenden, votarán tamén radicalmente en contra. Eu tamén leí en agosto, moi interesada, o artigo que escribiu o señor Puy, non? Que apelaba que pouco menos que esta cámara era unha cámara de gas, como dio o señor Beiras, que non había debate, que non había discusión, que viñamos con posicións precisadas. Efectivamente, eso é o que fai o grupo mayoritario desta cámara, e o que fai a Xunta de Galicia liderada por o señor ausente, señor Feijóo, señora consellera, da vergoña e tristura, porque eu creo que os galegos e galegas aí fora non se merecen a barbarie na que están convertindo esta cámara, que si se mella ser nesta ocasión de gas, señora consellera. Da igual que fagamos propostas que teñan sentido, que non o teñan, que defendamos o que defendamos, non vai ser estudado nada, tirado a papelera directamente. E mire, señora consellera, efectivamente, como son licenciada en Dereito, en Filosofía do Dereito, é unha cuestión que nos ensinan dende o principio, que é distinguir a legalidade da legitimidade. E efectivamente, o seu goberno será legal, pero é ilegítimo. As súas propostas serán legais, son ilegítimas, porque están gobernando contra as maiorías sociais, porque están dicindo hoxe, xa que te van a dar ao botón vermello rapidamente, que na emenda que defende a Alternativa Galega de Esquerda para efectivamente o naval ou para a construcción do dique flotante ou para o dique seco, vostede vai dicir non. E saben perfectamente que o xoves, o señor Tellado, yo pode dicir, se non o sabe, volven a sair na comarca de Ferrolterra os traballadores a rúa porque pasan as súas familias fame. Pero vostede, señora consellera, hoxe dá a instrucción que é votar en contra das emendas Alternativa Galega de Esquerda e do resto da oposición, porque o sector naval non ten sentido. E mire, señora conselleira, claro que decimos non a cumplir co artigo 135 da Constitución, porque iso é matar a ciudadanía. Pero a vostedes lle decimos, vostedes que son os defensores do patriotismo constitucional, que cumplan todos os preceptos do título 1 e título 2 da Constitución Española, que cumplan o 35, que cumplan o 37, o 31, o 128, señora conselleira, a intervención pública na economía, e que a economía está para defender o interese xeral e non nos a favor de eses poderes económicos como vostedes están a facer. Cumpla vostede co texto constitucional e deixe de ser unha vasala desa oligarquía que é a causante da crise. Citei o profesor Berzosa, lea algo, señora conselleira, reflexione, veña aquí polo menos pensando no sufrimento que hai aí fora, porque aí fora o que hai son salarios de fame, pobreza, desafiuzamento e nenos e nenas pobres, señora conselleira, pobres, unha de cada cinco familias con nenos pobres nas nosas casas, e a vostedes les dá igual. E efectivamente, estamos de acordo, por fin recoñece que vostedes contraen débeda para pagar gastos correntes. Alégrome, vostedes recoñecen que contraen débeda para pagar, ademais, que aunque lle gusta decir o señor Feijóo, nóminas, barbaridade, pecado capital, señora conselleira, na empresa privada despedida, sin finiquito, como que están a facer vostedes no resto do país e coas súas políticas contra os traballadores. E mire, tamén respete, polo menos formalmente, o debate parlamentario. Aquí contestou a compañera Ana Pontón, respecto do ICAM, home, que eu saiba, estamos todavía en trámite parlamentario, estamos discutindo a lei de medidas fiscais, señora conselleira, non nos diga que xa está ese imposto, porque senón pechamos o debate, señora presidenta, e acabe xa con esta hipocresía que estamos a facer nestes días ata o 17 de decembro. É o que lle dixo a señora Pontón, xa temos un imposto o ICAM. Non, señora conselleira, estamos debatindo a lei de medidas administrativas e fiscais, e veremos se ese imposto sae para adiante ou non sae. E señora conselleira, non entende nada, mire, que é unha renda elevada, nos creemos que a partir de 60.000 euros se ten que aportar máis ás arcas públicas. Pedimos ademais por enriba dos 17 millóns e ademais os solicitamos na emenda dos depósitos bancarios, efectivamente 10 millóns máis. Pedimos medidas que son factibles, señora conselleira, pedimos políticas anticíclicas.
Pedimos 11 millóns de euros para construir centros sanitarios, 50 millóns de euros para centros de educación. E vostede di que eso son gastos correntes. Tomou unha partidinha de gastos alimentarios, por certo, para que a xente non pague fame, igual que temos unha partida específica para prevenir a pobreza energética, e vostedes frivolizan con iso. Por tanto, señora conselleira, vostedes convirten isto nun escenario